Como nos cambiou a vida dende que somos youtubeiras? Pois a vida cambiou-nos moitísimo. Blandurri, non? Ahora sí, porque desde domingo fiña. Pero isto que nos hala? Un salto a fama super grande. Choveronos unha chea de ofertas de traballo. Carme e máis Raquel están en Nova York enseñándolle aos yanquis a facer caldo gallego. Benvidos e benvidas a corazón de churrasco. O corazón de churrasco de joder. Si, sí, tienes de que a comida. Si, sí, pero este é outro diferente. Benvidos. Bueno, pues vale, se non queres un... Vale, repetimos. Carmen a mala geña, a miña mala geña. Non é un secreto. Pois deixou de youtubeiras está ao seu rollo porque o da comida gallega non lle acabou de aquelar. Rocío está traballando en Portugal, en o Porto, probando bacallau e outras coixas. Fíjado, fíjado. Probao, fíjado. Tira parecido ao fíjado. Pero fíjado, non vale, me parece que sabe mal. Que sintes, non te está rico, a textura justame, pero ainda lle falta por facerse. Eres caníbal, acabas de comer corazón cru. Eu estou traballando aquí en Ribeira porque a terra tira moitísimo. Estou aquí continuando ca miña carreira de youtubeiro en solitario. Está mal que eu dixa, pero aquí a xente quereme moitísimo. Non podo salir á rúa sen que me pida un autógrafo. A ver que trae aquí, justo o último de corazón de churrasco, que? Eu queria unhas fotocopias en doble cara blanco negro. Dalle vergonza admitilo na cámara. Laura, recoño que deixastes atrás. Que? Un premio? Laura, a merda que deixastes atrás. Ah, bueno, espera, que só vou dicir unha cousa. Pois iso, que se sodes youtubeiras e youtubeiros, animadevos a participar. Tedes desde o 1 de dezembro hasta o 15 de marzo para presentar os vosos vídeos e toda a info na web. youtubeiras.gal. Picos de churrasco.